estamos en Bertamiranes, no concurso dos retranqueiros de Anis. Hai moitos concursos de canto e percusión. En este concurso o meu irmán. Este ano os Caramuxos de Piadeiro abrimos concurso. Por este escenario van pasar moitos grupos. Van a cantar coplas recollidas por toda Galicia. O xurado va decidir o gañador. Detrás de cada actuación hai moitas horas de ensaio. O xurado sempre decide mal. E o premio vai para... Menos cando nos lo dan a nós. Caramuxos! Pero aquí os premios non importan. O que de verdade importa é conservar a nosa música tradicional.